Páprica, tanto na cociña como as instalacións e a experiencia da Páprica é un concepto de sinxeleza, onde o produto é o protagonista, elaboracións directas, rápidas, fáciles, donde non queremos en ningún caso disfrazar e poñer en segundo plano os produtos galegos. Eu vivín fora moito tempo e a xente de fora moitas veces te identificaba como galego e como Galicia calidade. E é un selo que escoitache sempre, que escoitas desde fai moito tempo, e cando chaman a túa porta para ver se queres formar parte deste selo, repetindo, pues en principio un orgullo representar estos produtos e esta marca, e que, bueno, en calquera caso ter esta placa e ter esta distinción pois é un recoñecemento ao noso bon facer, non?